Llevo 25 años trabajando en el mar, me levanto sobre las 7 de la mañana, bajo para abajo, para la bodega, recojo la ropa de aguas, lo meto todo en el coche y tiro hacia el muelle de Arcade. Que non creo que haya moitos máis. Dá vento pa hoxe, seica, pa baixo. Vento? Sí, de dúas rayas, puñía. A ver se vi po fin de semana. En el muelle de Arcade me visto y allí cojo el barco y voy a recoger las redes. Cogemos las redes todos los días, las echamos hasta el día siguiente y así todos los días. Andamos a la pesca de anguila y algún choco de vez en cuando. Cando entrábamos pola Pontesa, que era no inverno, nós non levábamos botas porque non había. Íbamos descalzas e as areas de detrás do castelo tan gordas eran e tanto daño facían nos pés que che lastimaban. E pois as velliñas aquelas dicíanos: mexai, miñas filliñas, mexai no chan e poñer os peciños pa quentar os pés, porque os tiñamos moi fríos. E as señoras maiores tamén facían así. E había que vir coas ameixas na cabeza ou no cesto hasta a Pontesa, hasta o muelle, e alí comprábanolas un comprador. A xestión da ría debe ser unha xestión que contribúa a que esta riqueza se reparta entre todas as persoas que ven o traballo do mar. Houbo polémicas aí atrás con respecto ao que era a lei da acuicultura, con que eran as posibilidades de privatizar, de meter, digamos, iniciativas privadas na ría. Nós consideramos que a ría debe ser un valor, debe ser un axente que lle deu constantemente riqueza a este concello e así debe ser sendo. É certo que en momentos non produce toda a riqueza que debería, mais non é menos certo que eses ingresos que as mariscadoras e mariscadores teñen nas súas casas e que se distribúen en máis de 200 familias é algo fundamental para as súas economías e algo fundamental tamén para a economía do concello. Polo tanto, ese é o sistema no que debemos insistir, no que debemos teimar e, polo tanto, creemos que a xestión colectiva da ría a través das cofradías pois é a xestión que vai garantir mellor calidade de vida, mellor desenvolvemento e maior riqueza para o noso concello. Yo diría que es un trabajo bonito desde el punto de vista en que sí, puede ser un horario un poco temprano para los que quieran pillar la veda abierta a primera hora, pero merece mucho la pena ir temprano, más que nada por el calor y demás. Y el ambiente es muy bonito, por lo menos el que yo vi. Tienes gente que está haciendo lo mismo que tú alrededor, en sus barcos, con sus costumbres, con sus formas de hacer, con sus vidas, a fin de cuentas. E Tanto mariscos había, berberechos, vamos, tantos berberechos había, e agora non quedou ningún. Ao mellor nunha marea das que se fan agora, collemos tres ou catro berberechos, e ao mellor entre dous non collen nin medio quilo. E xa quedou, hai moita contaminación tamén, a presa de Eiras recolleu toda a agua, non hai riadas, e as riadas facíanlle moi ben ao mar, porque movían a mercancía, movían os fondos e as areas. E a fina quedou moi pouca tamén. Ahora nós aquí a flote temos unha tasa que son 7 kilos de japónica, un de fina e 5 de berberecho, pero nadie colle. E pois temos unha compensación porque ao non coller a fina, por cada un de fina que non colles, colles dous de japónica. Entonces, en vez de 7, colles 9 de japónica, e os berberechos que collas, porque nunca colles berberechos. Depois na Navidad si pagan algo máis, pero agora suelen pagala mellor no verano. No verán págana moi ben a mercancía. Ten ido a 8 e a 9 euros, cando o normal é estar por baixo dos 6. Estando la japónica, pienso yo que no creo que sea algo malo para la ría la japónica, pero supongo que siendo una especie más fuerte es capaz de en parte cogerle la comida a las finas y deteriorar un poco su zona. No que podría hablar de la japónica, supongo que como el eucalipto aquí. Es un árbol que crece muy rápido, que crece muy bien y que es fácil de plantar. Pero claro, un carballo que te tarda unos cuantos años en crecer decente, no llega a ser tan grande, pero es una madera de mejor calidad. Y está ahí el eucalipto a lo mejor cogiéndole el suelo, cogiéndole nutrientes y cogiéndole espacio. Pues diría yo que la japónica y la fina serían equiparables en ese ámbito. Soutomayor é un concello onde na maior parte do concello non temos separacións de augas pluviais e de augas fecais. Isto para a ría pois é algo absolutamente demoledor. É demoledor en tanto en canto fai que a depuradora que aquí temos en tantísimas ocasións teña que abrir directamente vertidos ao mar sen que siquera sexan saneados. Esta situación prodúcese porque cando o caudal de chuvias é máis importante do habitual, o saneamento, digamos que o sistema de depuración da depuradora non soporta tanto caudal, entonces na propia normativa se establece que poda abrir directamente a ría. Lóxicamente, estes vertidos pois teñen un impacto pois importante na nosa ría e require que esta situación se solucione. Un elemento pois tan importante para a economía, para os nosos mariñeiros, para os nosos mariscadores, e que precisa pois, de implicación de todos, non pode estar a sufrir pois, as agresións medioambientais que se están a sufrir. Chao.